El Bloque Nacionalista Galego criticó esta mañana la, en su opinión, pasividad del Gobierno Central y de la Xunta de Galicia ante el problema de las participaciones preferentes. Piden soluciones a los miles de gallegos afectados. O Bloque Nacionalista Galego está a presentar iniciativas de apoio e de solución para os estafados polas participacións preferentes, tanto no Congreso dos Diputados como no Parlamento Galego e tamén, como sabedes, nos concellos, como fixemos no Concello de Ourense no último pleno. Escandalosa para nós é a pasividade do Goberno do Estado e do Goberno Galego ante este tema. Mentre se siguen destinando miles de millóns de euros a tapar as perdas da banca, mentras se premia aos ex-directivos das caixas con indemnizacións multimillonarias, mentras o Partido Popular anuncia unha amnistía fiscal para os que evaden impostos, os mercados financieros siguen a ter secuestrados os cartos dos estafados para as participacións preferentes.